carameliños sen cor e sen sabor, vale? Pero para eso temos que estar moi caladiños. Os pequeniños os grandes, vale? Vale. Bueno, a ver, esperamos un momento. Javi, empeza. Hola, somos os nenos de quinto e ímonos contar un conto titulado O carameliño sen cor e sen sabor. Espera un momentiño. Ahora, Javi. Nun país moi afastado existía unha fábrica de doces que era a máis famosa de todas. Alí creábanse os doces máis deliciosos do mundo. A fábrica elaboraba un exquisito chocolate que se transformaba en barriñas e menús cheos de almendras, noces, fresas, avelas e todos os sabores imaginables. Tamén había nubes, gominolas, caramelos, chicles, pos pica-pica, piruletas, chupa-chups e unha cheada de alfeiradas máis. Pero un día, nesa mesma fábrica, naceu carameliños sen cor e sen sabor. Ninguén soubo nunca por que se sucedeu, pero ás veces as cousas pasan sen explicación. Esa fábrica era moi particular tamén, porque o seu paz había noite coa súa inmensa lúa, cando os operarios marchaban ás súas casas, todas as lamentadas como por encantamento cobraban. A señora Piruleta conversaba co señor Chocolate. As gominolas brincaban as carreiras dun sitio a outro, balanceándose nos chicles que estiraban e ríanse entre sábanas. As nubes soñadoras xuntábanse para que as lamentadas máis pequenas e trastes puidesen brincar sobre elas, mentres que os chupa-chups xogaban aos piratas os seus pouciños e facían loitas de escombros. Os bombóns facían exercicio para baixar un pouco de peso porque comeran moitas amêndoas e avelas. E o pó pica-pica sempre tan inquedo viraba ata que case mareara. O carameliño sen cor e sen sabor miraba abraiado o que acontecía ao seu redor e notou que era moi diferente aos demais. Todos eles eran doces e coloridos, pero el non. De súpeto sentiuse moi só e moi triste, pois díxose que ningunha lamentada quería nunca xogar con ele. Por que serei tan distinto? O carameliño pusose a chorar e chorou, ata que ao final quedou dormido. Nese mesmo intre, todas as lamentadas da fábrica, despois se decataron que son que mesmo, achegáronse a él moi amorosos. Entón, a señora Piruleta dixo: temos que facer algo para axudarnos. Pero, que podemos facer? Preguntou o señor Chocolate. Se cadra, poderíamos darle cada un de nós un pouquinho da nosa cor, dixo unha nube rosa, e do noso sabor tamén, dixeron os bombones. E así, todas as lamentadas da fábrica puxéronse ao mundo para axudar ao carameliño sen cor e sen sabor. E a modiña, que facía ruído para non despertalo, pasaron as gominolas e deronlle cor verde, amarela e naranxa e un pouquinho de azul. O señor Chocolate doulle cor marrón e sabor a avelán. A señora Piruleta doulle cor vermella e sabor a cerezo. Os chicles deron de cor azul e lila e moita elasticidade. As nubes deron de cor rosa e celeste e moita suavidade. E o pó pica-pica, en cambio, deulle máis cor verde porque o tranquilizaba e moita enerxía no sabor. Os chupa-chups deronlle só cor prateada e dourada e sabor a lúa e as estrelas. E os bombóns deronlle as cores frambuesa, auga amarilla e fucsia. E sabores a ceo, a recreo, a party e a aniversario. E así todos os lamentados pasaron e deixaronlle ao carameliño un pouquinho do sabor e un pouquinho da súa cor. Ata que, de súpeto, el despertou. E que grande foi a súa sorpresa
grande festa